O Concello de Cambados recupera neste 2023 a súa gala do deporte. Será a terceira edición dunha entrega de premios que se viu paralizada por motivo da pandemia. Máis de 40 deportistas e clubs divididos en 14 categorías optan a facerse cun destes recoñecementos. O formato da gala seguirá na mesma liña que nas dúas edicións anteriores, entregando 14 premios elexidos por un xurado composto polos periodistas dos 4 medios de comunicación que cubren a información deportiva da vila de Cambados e son os que máis coñecemento teñen dos deportistas. A gala serve para poñer en valor a importancia do deporte en Cambados e para incentivar os máis pequenos a que sigan practicando deporte. Para recoñecer os méritos, o esforzo, a dedicación dos numerosos deportistas que hai en Cambados, dos moitos clubs que temos, das moitas persoas que traballan e adican moita parte da súa vida precisamente a promocionar o deporte en Cambados e a colaborar e a facer que nenos, nenas e xóvenes e non tan xóvenes pois poidan practicar, digamos, en condicións o deporte. Ademais, tamén se entregarán 3 premios honoríficos para 3 persoas que dedicaron a súa vida a loitar por algún club de Cambados. Son 3 expresidentes vinculados ao Club Juventude de Cambados, que Jesús González Crespo, José Prado Hacha, Xepe e Benito González San Isidro, Millán. Son 3 persoas que fixeron moito polo Club Juventude de Cambados, que o levaron a onde está e que traballaron arreo para, incluso cando non estaba en altas categorías, para que o club seguira adiante. A gala terá lugar o 18 de marzo no Auditorio da Xuventude a partir das 8 da tarde. A entrada é de balde ata completar a capacidade de ocupación.